psicofolk, dark folk por momentos. Electrotradi. Electradi. Música trepiosa. Son as palabras máxicas. Que pasaría si? A chegar tanto a tradición o contemporáneo como contemporánea a tradición, non? De decir que sí se pode, que son dúas cousas que conviven nun tempo e nun espacio. Son distintos estilos que non chocan entre sí para nada. Proxecto Trepia somos ahora mesmo creo que 8 persoas entre os músicos, que estamos 5 no escenario, pero tamén hai videocreación e unha parella de baile. Trepia ten tres partes, como o seu propio nome indica, que son a música, a danza e a videocreación. Ten 3 partes porque ningunha é ilustrativa da outra, o sea, en realidade o que se fai é mandar 3 mensaxes complementarios que veñen a camiñar nunha mesma dirección, pero que non din o mesmo. Son eso, partes complementarias dunha mesma idea. E ao final o que perseguimos é un pouco dar un novo tratamento á música tradicional, un novo tratamento no sentido de aplicarlle calquera tipo de recurso que se nos ocorra desde a música contemporánea, por exemplo, porque partimos da base de que a música tradicional está viva inda hoxe. Os temas que ten Trepia teñen unha base de recolleita e nos o que facemos é traballar por enriba deses temas. Inda que haxa fragmentos en concreto que sí que son de composición propia, a base é totalmente tradicional. Facer convivir no mesmo espectáculo, no mesmo escenario, ao mesmo tempo, videocreación, baile, música, pois é necesario un mogollón de recursos técnicos a hora de amplificación, a hora de escenografía, a hora de iluminación. As intervencións na rúa tamén é unha forma de chegar á xente, non? De falo na rúa e ao mellor xente que na súa vida iría a un concerto teu, de pronto atópase contigo e non pode tapar os oídos, ten que oír. Estábamos pensando en que, bueno, de momento tamén se quedan ideas de facer un DVD. Eso por culpa de, claro, nunha maqueta musical, nun CD de audio, ti non podes facer chegar a todo o Trepia a xente, non? De eso, pues, precisas un DVD, no que entra a videocreación, o baile, incluso as performances, non? E o espectáculo en sí musical. A música que escoitamos cada un de nós totalmente distinta. As influencias que hai en Trepia si caben cousas como Hendrik Garna ou como Goran Bregovic, pero tamén a música tamén é recollida. A maioría dela é recollida. Que despois arranxemos para tirar máis cara a un lado ou cara a outro é distinto, pero as melodías son todas tradicionais. De algo estamos seguros, eu creo, que de que temos un proxecto con moita personalidade e que de por sí é válido, entón as etiquetas e todo iso, que eu xa digo que me encantan, pero que as poñan outros, porque eu non son obxectivo para poñerlas.